Foron moitos os temas abordados nunha frutífera reunión celebrada esta mañá nas instalacións de Gealsa en Boiro. A Comisión Mar e Industria da Confederación de Empresarios de Galicia trasladoulle ao conselleiro do Mar as numerosas inquedanzas do sector de cara a un mellor desenvolvemento futuro da súa actividade. Entre elas, a falla de relevo xeracional, o descenso de consumo de produtos do mar, a redución da produtividade das rías ou a necesidade de legalizar as construcións asentadas nos 100 metros de servidume costeira. Queremos seguir para adelante con actividades del complejo Mar e Industria, que necesitamos esas concesiones sean ágiles para poder poner tejido industrial y actividades relacionadas con el mar y relacionadas con los productos del mar, independientemente de que otras medidas que el gobierno del Estado pues tiene que hacer, ¿no? Como el tema de aumentar el consumo de productos del mar, etcétera, etcétera, y ahí, bueno, pues también se tienen que hacer deberes, como se dicen en Bruselas, ¿no? Neste sentido, o traspaso da xestión do litoral ao goberno galego resulta vital para o futuro das empresas pendentes de prorrogar as concesións, co fin de continuar coa actividade nun sector estratéxico para a economía galega. Xa está en vigor, en este caso, pois, a posibilidade de aumentar as concesións en zonas de porto para aquelas concesións, empresas, náuticos que así o desexen, concesións que incluso poden chegar aos 75 anos en función tamén do plan estratégico que teña en este caso pois a empresa ou en este caso pois o que impida esa concesión. Por lo tanto, creo que xa empezamos con unha boa noticia e con un reglamento que en este caso ademais era unha propia petición da CEG e do seu presidente. Por lo tanto, en ese sentido creo que, bueno, xa avanzamos. Hai moitas máis cuestións que abordar, como por exemplo a propia lei do litoral, unha lei do litoral en onde seguimos a esperar por esa comisión bilateral por parte do Estado. Bueno, lamentamos a veces a velocidade con que estas comisións se plantean en outros territorios e en Galicia parece ser que todo chega moi tarde, non?